Ai, claro, a palmada, perdón. Boas, benvidas a Espazo Brétema, un programa dedicado a falar sobre arte e cultura en galego. Un mes máis que botábanos de menos, xa non poden vivir sin nós. Benvidos unha semana máis, estamos unha semana, un mes máis, estamos moi contentas de estar por aquí. Quero dicir que o meu plan de chapa continua funciona. Bien, viva YouTube. Estamos subindo en YouTube. Sí, vale, nada, esta semana, o sea, este mes é o mismo, é pura chapa, vale? Entonces, a ilusión que nos faría que poñades un comentario, que vos suscribades, que digades o bonito que é o meu jersey e o looks que levan elas. Calquera cousa nos fai ilusión. O sea, somos chicas moi sencillas, con gustos sencillos. Somos un pouco parchís, ¿no? Falta azul, pues a sí. ficha azul. Sí. Jolín, que guai. Belén falaba, bueno, Belén é a nosa técnica de sonido. Belén faltaba así de azul. Ai, fixenos así como, joe. Entonces, bueno, estamos moi contentas porque de verdad para nós é super importante que teñamos un oco nos vosos meses escoitando o noso podcast e que ademais diso que nos poñades un comentario, que lle des a like, é como, ai. Entonces, bueno, a chapa de siempre, como xa temos afianzado iVoox, en Spotify non hai comentarios, chapa a YouTube. Vale, entonces, o mítico como de youtuber antiguo de suscríbete. Aquí abaixo, no enlace, pincha. Exacto. E hoxe, como todos os meses, temos unha nova invitada e como podedes ver, xa nos dou igual o sistema do programa. O sistema do programa nun principio, Priscila, era que nós dábamos a chapa un tema e pois viño invitado. Bueno, entonces, o principio de todo non era así, en realidad. No, claro, originalmente eu era estive outro tema. reflexionando pola mañá na miña casa e dixen, madre mía, como cambiou o rollo, Ah, que sí? Sí, dende os principios dos tempos. Claro. Bueno, pero foi orgánicamente evolucionando, Claro. ¿no? Entón démonos cuenta que era un pouco raro tervos aí detrás da porta esperando. Sí. É dicir, falando dun tema que depois ibas falar ti tamén. Entón decidimos que ahora simplemente é un tema fluido. Claro. Por vindes e falamos sobre este E tema. nos incorporais. A mí me ven moi ben porque eu falo moitísimo e non me chega coa miña sección. Quero todo o voso programa. Co que nós disfrutamos da xente que fala. Entonces, hoxe temos a Priscila que Non é difícil, non eres ti, somos nós. Vale, Histéricas Históricas, que é outro podcast super recomendadísimo en galego, e o que ten como tema central falar sobre feminismo e de calquera outro tema, é dicir, teñen unha vertiente que nos encanta aquí nesta mesa, que falar sobre feminismo e con outros temas transversales, ¿no? ¿no? Efectivamente. Entonces, eu sempre fago putadas aos meus invitados de que se autopresenten, porque sempre me pareceu moi pomposo eso de ter un cartón e decir, agora ven Priscila, politóloga. Entonces, prefiro que digas ti, porque o mellor que prefires decir é que che gustan os gatos, e a mí pareceme igual de válido. A mí me parece que me define moitísimo máis o meu gusto polos cans e polos Claro. gatos que a miña carreira. Pero si é verdade que a min me gusta que lean o meu currículum porque flipo. Sempre que me escoito é como, buah, pois sí que fixen cousas, Buah, sí que tía. estudiei, tía. Sí, Non como, recordaba, buah, o sea. non me lembraba que fixen iso. E entón, pero bueno, máis ou menos, a ver, o primeiro que hai que aclarar sempre cando se fala de min é que son argentina, porque senón a xente escoitame falar un galego rarísimo que din seseo de onde, seseo de onde é, Pero a logo non sei que. é Non é. prácticamente jalleja tamén. A quinta provincia, non Por dicían? eso, sempre se dis, é jalleja. Pues Entonces, ti aí tamén. está. Eu veño da quinta provincia, nacín ali, en Bos Aires, pero levo en 10 anos vivindo en Vigo, por iso non falo ben galego, non por Argentina, por viguesa. Se foses a Coruña era o mismo, ¿no? Claro, efectivamente. Nada, estudiei a carreira de Ciencias Políticas e de Administración, que sempre aclaro que non é para ser política, non estudas carreira para ser político ou política, e explícanse cousas. Son politóloga, son formadora en Igualdade de Xénero, fixen o máster de Igualdade de Xénero, traballei en ONU Mulleres Ecuador, escribín dous libros, un en galego e outro en castelán. Pois é verdad que sí, que a rapaz está facendo cousas. Sí. Estamos flipando xa. Premio feminismo, premio na sección de feminismo de Emilio Pardo Bazán, e así é como unha supera, como se chama, o síndrome da impostora. Te teñen que dar premios e publicar cousas para que unha diga merezco estar diante dun micro. Eso pasa moito. Aínda que o tema de hoxe non é este, pasa moito, sobre todo nos que tratamos con artistas constantemente, que chamamos artistas a veces parecelles overwhelming. En plan, como... No, bueno, no, é que eu pinto na casa, tal, Claro, bueno. claro, No, é efectivamente. que eu non teño un taller, tal, e nos, pero ser artista igual. No, a ver, é que é un hobby, sabes? Entonces é como, no, eso non é chiquita.
Que eu non son o mellor profesional bordando? Home, pois non. Pero tampouco son artista porque non é a miña adicación. Pero eles sí, jolín, en plan, eles están vivindo de eso ou queren vivir ou teñen esa paixón. Efectivamente, ademais que está cheo mundo de rapaces e homes mediocres que din, pois son un especialista disto. Te liches 2 libros. Literal, Tranquilo, literal. tranquilito. Como de pasapalabra co de Leonardo. No eres, no sabes. Cristian Galvez, non? Eso, Cristian, que non. Eu fui unha exposición que fixo en Madrid de Leonardo. E que tal? Disfrutona, Non lembro moito, pero eu estaba en plan, este de que vai facendo exposicións? Este non é de historia de arte. Fue unha sisa con ese plan. É que sabe, para empezar, ni siquiera ten a formación para facer unha exposición. Claro. Porque non sei só o historiador de arte os que fan exposicións, por exemplo. Chámame perspicaz. No, a mí me mola, o sea, que a xente investigue e faga cousas así, pero o que che vene así como de experto ou de experta, normalmente de experto, xa vos lo digo, é como, eu falo, pode falar, non, é que xusto de urbanismo concreto en zona periurbana solamente teño 2 publicacións. En cambio, lle pregunto un jambo random e é como, sí, unha vez vin un docu. Sí. Podo falar deste tema en profundidade. Literal, o lín un fío de Twitter. No, estou moi enterada porque lín un fío de Twitter. Sí, pásalles moito. Dalle Además, poucas persoas entran con máis seguridade a un sitio que un jambo pensando que sabe de algo. Con isto quero aclarar que non é para nada unha crítica aos homes, que logo xa estamos, odio aos homes. A mí me encantan os homes, al menos non todos, pero a algún sí. Claro, unha maioría Claro, ampla. é máis para que as rapazas e as mulleres nos animemos a dicir, pois sí, eu fago isto, fago podcast, así que son... Claro. Fago podcast, que non pasa nada. Non teño e vos vai título moi de ben periodista. tamén, que vos deron o premio, non foi moito. Sí, os youtubeiras, flipamos moitísimo. Nos íamos polos pinchos gratis e ao final... Suele pasar. Sí, foi moi guai. Qué guai. Totalmente merecido. Sí. Además, eu creo que sempre está guai que se premien traballos en galego, porque ao final parece que todo está como super sectarizado, en plan, hai que non é verdad, pero hai 2 grupos que cantan, 4 podcasts, series, iba a decir, pero series non hai. Entonces, certos que fan a la galega. Entonces, é como, pois sempre está ben que se reconoza o traballo porque non hai tanto, ou non é tan rentable. Ese é o problema. Sí, hai moita xente que te dixo, pero o que faces está moi guai, por que non faces en castelán? Claro. Pero pois porque xa hai en castelán e nós queremos facelo en galego e é o que vai acorde co noso pensamento e en principio se nos deixades, porque xa vos lo dixen antes, se non sodes moi puristas co tema do galego, estupendo, vos vai gustar. Se non, bueno, pois ides pasar mal porque eu de vez en cando os pronomes me fago un lío, tamén, tal. Pero tamén nacín en Galicia, quero dicir, non pasa nada. Claro. E os insultos e así pois me saen máis en castelán argentino, entón, bueno. Claro, pero está guai, hai un vivindo a diversidade cultural. Totalmente, sí. Bueno, entonces o tema de hoxe queríamos que tuvera algo que ver con a nosa invitada, entonces decidimos falar sobre cine. Logo é sobre min, en realidad. Cine feminista. A ver que podemos escarbar aí na historia do cine un pouco, como foi o papel da muller, se había directoras, se non, que, bueno, xa nos podemos imaginar como eran as cousas. Entón, bueno, vamos a intentar facer un pouquiño de estructura. Vou intentar darvos o pé, falando un pouco de historia do cine e despois imos analizando, vale? Ti vas dando datos e nos charla. Vamos a intentarlo, a ver se non se dilúe a cousa demasiado. Bueno, entón, comezamos co finais do século XIX e principios do século XX. E aí temos o cine no sonoro todavía. E temos, por exemplo, o Alice mítico... Nada, estaba intentando adivinar. Se foi a cabeza Alice Guy, ibas a falar. Sí, vamos aí. Bueno, tamén. Sí, correcto. Tamén. Pero, bueno, primeiro iba a falar dos hermanos Lumière, ¿no? É de, bueno, que unha época de experimentación, todavía non é un cine, podemos dicir, narrativo, non? Nese sentido, senón que é algo máis ben, pois, eso, documental, científico, van por aí os tiros un pouco máis. E os hermanos Lumière teñen a obra esta Saliendo de la fábrica, non? A clásica, sempre gusta, a grandes e pequenos. En esta obra, que ten, bueno, pues unha pretensión máis documental, digamos, reflicte a realidade que salen tanto homes como mulleres do traballo, da fábrica. Vale? Entón, aí pues, se están equiparando ambos sexos e vemos como están traballando fora da casa.
Bueno, entón, neste momento de experimentación, nestes primeiros pasiños do cine, hai bastante liberdade todavía, non? Non está a cousa moi codificada, podemos dicir, non? Porque ese momento experimental podemos ver, bueno, pues incluso desnudos, pornografía, eso, experimentación, cambios de roles, mulleres, homes... Que... Sí, porque además é interesante porque estes primeiros filmes non se consideran filmes, de feito eran máis... Sei que esta comparación está mal, e quen me escoite me vai dicir que non é verdad, pero é como se lees unha tira de TVO. É unha cousa rápida, consumimos, está aquí, punto. Entonces hai un pouco de todo, porque en realidad estamos experimentando co que poñer en pantalla que a ficción. Entonces, ao mellor é tan ficción como que un home sea super gracioso como que unha muller. Despois van a existir códigos, que é gracioso e que non, cal é o teu papel, cal é o teu rol. Por ora non. É bastante, eu xa sei que non vamos a ir por esa línea, pero pareceme bastante interesante que cheguemos ao punto onde no século finales do 19 e principios do 20 un desnudo non fora un big deal. O sea, estamos falando sobre que vale, pues sí, pues está ben. Pero bueno, credes que un desnudo é un big deal? Eu non vexo que sexa tan big deal. Depende en que momento da época. Claro, o big deal é cando é un desnudo que realmente, pois un desnudo dunha muller non normativa, ou un desnudo que non sexa para gustar ao ao televidente, pero é o que digo sempre, o sea, a mulleres espías estou farta de ver. Pero hoxe en día... Claro, o punto é que teña sentido. Non sei, por... sí, como que parece que este justificado polo guión. Claro, efectivamente, como vale, pois sí, o sea, salgo da ducha, pois vou sair espida, pero eu que sei, no, estou deprimida e mítico que colles e danzas desnuda no sofá, pois non, señor cineasta, o sea, eso é unha paja mental súa, pero as mulleres non facemos esas pero cousas. Tamén creo que depende da época, claro, hoxe en día estamos fartas, sí, ¿no? De ver mulleres, sí, sobre todo normativas, desnudas, pero se nos poñemos nos anos 40, por exemplo, ou finais dos 30, cousas hasta aí, ¿no? Temos, bueno, falaremos despois, ese código famoso que vai ser moito máis restrictivo e que non vai a permitir, ¿no? Que saian, pois eso, desnudos e tal. Sí, entón, sí. Bueno, é o típico, cando está aparecendo algo, como todavía non está moi tipificado, nin hai demasiado norma, pois hai un pouco máis de liberdade, hai un pouco máis de experimentación, ¿no? Xa sei que non ten que ver con isto, pero son moi friki. Tedes que ver os primeiros efectos visuales desas pelis. Como, que guai. Ora hai unha cosa aquí e ora ya non. Que guai. Ao mellor hai como un corta negro. Entonces é moi cutre, pero é coquísimo, porque como toda a intención de facelo super ben. Encántame, perdón. Entonces, despois tamén nesa época está moi ben porque son moito documento de todo o teatro que se facía na época, os papeles que se representaban, cal eran as obras que máis gustaban, cal eran as representacións de muller que máis gustaban. Por exemplo, as óperas levábanse moito nesa época, as grandes divas de ópera conocíanse a besa deso. Entonces, en realidad, o que nos asuda estas primeiras obras, non só dos Lumière, sino dos seus contemporáneos, son ver un pouco que non era aquela muller sentada na súa casa, así, que está esperando que lle poñan o té ás 5, sabes? En realidad, non. Hai moitísimo outro traballo, desde o traballo de a pé de estou nunha fábrica, como o aquel que é, pues, la diva de Hollywood. Sí, que eso vamos a ir despois. Despois, claro, tamén temos, bueno, típico, ¿no? Que sempre dicimos que, claro, en época de guerra, entre guerras, ¿no? Pues eso, Primeira Guerra Mundial, as mulleres teñan que tirar un pouco pa diante, ¿no? Coa sociedade. Bueno, pois non tiñan ese xugo masculino, podemos dicir, entón, bueno, pois había tamén esa certa liberdade. Son os famosos tamén anos 20, sí, non? É unha época, bueno, entre o 22 e ata o crack do 29, unha época de bonanza económica, consiguen o sufragio femenino tamén. Entón, bueno, pois hai como unha certa, non, máis liberdade, unha situación que nada que ver co que vai haber xusto despois, en esa época, eso de moito máis restrictiva e coa crise económica. E, bueno, o que falábamos, pois aparece a comedia. As mulleres sí que moitas veces son acompañantes, pero, bueno, están na trama tamén. E, bueno, despois, a partir de 1927, temos ese paso ao cine sonoro co cantante de jazz, vale? Sí. Que é a primeira peli. De feito, é que, sabe lo que pasa? Inciso, para que sepades, encanta o cine clásico. Entón, teño moitos datos que non teñen que ver con ese tema, pero veñenme así. En plan, vos sabedes o difícil que foi poñer o cine sonoro? É que non lles cabía nas bandas. Perdón, da igual, este é outro tema. No, é super interesante. Sí. O sea, ti tes un rollo de película. Entón, o rollo de película ten que ter uns buratos para que lle caipan na cámara. Entón, non lle cabía a banda da película. O sea, non cabía a banda do sonido. Entón, tuveron que volver a facer o que nós consideramos ahora un rollo de película. Antes eran como os de foto.
Anda. Entón non lles cabía dentro do chollo. Entón era toda unha ingeniería. Entón moitos cartos gastáronse en facer cosas de ingeniería para iso. Pero bueno, máis alá deste dato que Tamén non houve teña que moitos problemas, ¿no? Para adaptar tanto os directores, actores, actrices do cine no sonoro, o sonoro, ¿no? Sí. Sí, o sea, isto é máis unha entrevista a min, podo ser. Entonces, moitísimos, pero moitísimos nivel de que as tramas e os guións estaban feitos para que tuveran intertítulos, que son o que pon en plan, que eu fago? Claro. E pois pon, Sandra le estaba riñendo. Pium, pium. Claro, Sandra le estaba riñendo. Entonces, cal é a cuestión? Que despois non había unha narratividade real. Ti, en realidad, ti non falas así, ti non falas ai, que malo hiciste. Claro, había unha exageración, Claro, ¿no? entonces había unha gran exageración, era máis teatral e tal. Entonces, cal é o problema? Que non sabían adaptar os guións, os directores de cine... Claro, son códigos diferentes, é como no teatro, ao final. Sí. O teatro é moito máis expresivo porque tens que contar máis, ¿no? De unha forma, pois, eso, máis cercana e tal. Totalmente. Bueno, pásanos agora, non? Que vemos unha película de outros tempos e non entendemos ou nos parece que está moi forzado que sexa porque eran Sí. outros os códigos. Claro. O nos pasa coas novelas, non? Que sempre nos fai moitísima graza este rollo, bueno, son moi de memes tamén. Exagerado. Exactamente, que non saben, e es como, Luisa Fernanda, non sei que, pero claro, son os Como códigos... pudiste? Totalmente, Claro. son os códigos das telenovelas e o que ten sentido. Que antes vos falei, porque pensaba que... cando empezaches polos Lumière, pensabas que íbamos a falar de un pouquiño de Alice Guy, entón eu anomeo por se alguén Podes o falar quere. o que queiras. Non, que tampouco me preparei e non coñezo en profundidade, entón antes de meter Bueno, a sabemos pata... que foi, non? Esa primeira directora a nivel máis narrativo. Sí, A primeira ou das primeiras, mellor dito, porque non estou segura de que foran as primeiras, pero das primeiras directoras de ficción, que iso sí que tamén como que me parece moi interesante. O que lin é que sí, que a nivel narrativo, porque era como dicíamos, ¿no? Antes era máis ben documental, Ajá. rollo máis científico. E ela, o que eu lin, que tampouco son aquí a máis experta é Sandra, vamos a notar entre as dúas, era que eso, que ela foi a primeira en facer, pois, eso, Entrou en ficción, ficción. narrativo, en contar unha historia, digamos, non? Máis parecido que tendemos hoxe en día. Que E que, realmente... bueno, foi a unha exposición de Méliès, pode ser? Ah, sí, Meliere, o sea, Meliere como, non sei como... Ela era secretaria, o típico, ela era secretaria, foi ali como Meliere jefe. é o top do cine deses primeiros anos, o sea, Meliere era me firmas un autógrafo en la calle, o sea, ese era Meliere. Entonces, realmente ele non andaba con calquer, o sea, estaba andando con Meliere. Pero Entonces, era- Alice Guy, Meliere, aí Era estamos a os dous. secretaria e foi a unha exhibición que fixo Méliès en París co seu xefe. Ela dixo, que cousa máis chula, pois vou a intentar facelo eu. E a partir de aí, pois sí, foi a cousa para arriba. De feito, o interesante é que isto é unha opinión miña, pero bueno, o que fan, por exemplo, vamos a comparar Lumière con Alice. Os Lumière, se ti agora faz un traballo realista e tens que facer un análisis, eles non fan cine, vale? O sea, eles fan documental. Fan un documental ou documentalismo, como lle queres chamar. Hai xente que lle chama en inglés precine. Bueno, chámalle como queiras. Ela está facendo cine de verdade, ela é pionera en facer cine. Iso é interesante. Ela entendiu o concepto máis alá, porque o que estaban facendo os seus contemporáneos, excepto Méliès, que é unha persona que era moi adiantada para a súa época, pero ela está sendo tan adiantada da súa época como o seu contemporáneo, que é Méliès, no sentido de que ela entendiu que aí hai ocio, que aí hai un giro de guión e que podemos explicar algo. Claro. Entonces, é non só precursora do concepto audiovisual, sino precursora do cine e das bases do cine, que iso é especialmente complicado. É que a min eso me parece interesante porque eu gustame o cine máis ou menos a nivel afeccionado, pero coñecía as Lumière, coñecía a Molière, pero non coñecía a Alice Guy ata que non entrei como en fariña, ¿no? Que sempre empezamos como ten que haber mulleres. Vamos a investigar a ver se estaban por casualidade, e sempre a topo e mola moito rescatalas aí do esquezo. Pero deixamoste coa túa estructura, por favor. No, por favor, podes Primeiro interrumpirme, punto, xa la liamos. O sea, check, perfecto. check. Vale. Entón, bonanza económica do 29, e que pasa? En outubro do 29, pois cae ese crack da bolsa, ¿no? Correcto. E Claro. temos esa etapa de depresión económica, e vai aparecer tamén aquí o código Hayes, verdad? Digo, non ben. O código Hayes vai de 1934 ata 1967. E que é o código Hayes? A ver, Sandra, dinos, explícanos. O código Hayes é un código de moralidade estadounidense. É dicir, que en realidad despois, aínda que sea solo en Estados Unidos, evidentemente calquer
outros países da contorna ou Europa tamén ten certa moralidade similar, pero bueno, en Estados Unidos se marcaron un código. Entonces, isto incluye calquer tipo de ocio, pero en realidad acabouse solo estandarizando no cine. E o código Hays é moi estricto co que enseñar e como enseñalo. É dicir, temos que darnos cuenta que hai un momento que estamos na lei seca, non se ve alcohol. Non se poden ver bicos non justificados, o que falábamos antes, non se poden haber escenas de pasión, non poden haber roces que non estemos a ver como que está pasando, sabes? Vamos, que Élite non ia ser aprobado, Eso é, ¿no? Élite non está. Élite non estaría, vale. Entonces, o guai, que é o que supoño que vai explicar Tania ahora, é que cando che dan un hándicap, lo conviertes en unha virtud. Entonces, convertiron o código Hays é unha maneira moi chula de narrar. É aí onde entran elas, que é onde vai contar Tania. Perdón. Non, para nada. Claro, temos que pensar que ao final, pois o cine, como un reflexo da sociedade, pois era un momento pois eso moi restrictivo, un momento de crise, non? De feito, eu lin tamén que querían un American way of life, o sea, el tipo de vida americano. Como sería, no? Eso, pois ser moi guiadiños, digamos, facer as cousas como eles pensaban que era o correcto. Claro, pero hai que escapar un pouco a todo eso, porque se estamos nunha época de crisis económica, están as cousas mal, pois queremos intentar evadirnos, non? Isto é como cando chegas cansado do traballo e pois soy Georgina. Que non sei a quen lle pasaría onte pola noite. Nadie podría comentarlo. Eu mesmo, non? Dices, buah, vaya mierda, pero estás distraído. Vale, pois aquí o xeito que tiveron en Hollywood, en Estados Unidos, de facer un pouco, pois eso, un cine máis para estar distraído, son os screwball comedy. Yes, screwball? Screwball comedy. Yes. Son o que son? No, I don't. Que este é un tema que, de novo, soy yo hablando de mi libro, pero eso está guai porque isto vai nos dar para unha charla chula. Viches alguna vez cine clásico? Cine clásico, Claro, dime pelis. Ten cuidado, porque non sei. cuidado porque me vas a facer unha reflexión complicada. Porque cine clásico en sí é dos 40 hasta ni siquiera os 60. Técnicamente, se dis así, cine clásico a xente usa para falar de todo que lle parece antiguo. Entonces... Claro, a ver si te voy a decir Pulp Fiction. No, claro, no, cariño, cálmase. Estás desubicada. Claro, como agora me din sí, cine clásico, así como películas bellas, rollo Chicas malas, Mean Girls, Dixeron, como alguén persona. dixo eso algunha vez da súa Que eu dou obradoiros en institutos, cariño. Entón, para esa xente, eu son do Pleistoceno, se rollo Messenger, jaja, se parten, sabes? Entón, Tío, claro. Pues, Messenger sempre me pareció un tema super increíble. O sea, hai unha red social que como WhatsApp, en plan arcaico, donde te conectas e hai... En plan arcaico. En plan, e hai, como se chama isto? Zoom. O sea, Sí. mandar Como zumbidos, tío. Sí. Mandar Claro. zumbidos e jodías a esa persona porque non Exactamente. podía ver a puta pantalla. Sí, queremos que veñan os zumbidos a WhatsApp. Sí, pero podes joder moito a unha persona con eso. A ver, seguro que hai unha aplicación rollo que poidas Bloquear zumbido. silencialo, claro. Sí. Uf. E despois Messenger. Pero se os silencias ti non podes dalos. E aí é como... Ai, pero Messenger evolucionaron moito porque depois había ojos. Non sei se te acordas cando había o da rana. Non sei iso. Sabides o que tiña que facer eu para conectarme a internet? Que? Desconectar o teléfono. Ah, sí, Aí ven sí, o sí, Pleistoceno de verdade. Ah, que facías Ajá. ese ruido. Sí, na casa da miña avoa tamén era así, que foi a primeira en ter ordenador, efectivamente. sí, Tiñas que pois descolgar o teléfono. Sí, sí. Que maravilla. E eu Miña nai dicíame, "Para con estaba internet". o emule, eu me descargaba aí tus Sí. películas de cine clásico, pois no emule no salón da miña casa. Pero en Mule había máis Terrible. cantidad de virus Hombre, que de contenido real. e pornografía. E porno, sí. Sí. Porque ti querías descargarte La Bella y la Bestia y de repente Bestia ¡pum! había, pero non sabemos de que tipo. Horroroso, Ademais eu algunha vez como collía os CDs e os grababa en plan cine familiar, porque eu son a que sabe descargar pelis e de Claro. repente aí con mi madre e mi padre. Joder. No, Bueno, ¡qué horror! Non era a miña intención. É que además, o sea, está índice de tema moitísimo, pero que recordo. Sí, totalmente. Ti de que ano eres? Eu son do 93. Cumplo Vale. 30 este ano. Eu son do 97. Fiestón vou facer. Eu son do 97. Entonces, recordo perfectamente que veo a policía unha vez a dar unha charla ao instituto. Entonces era cando se levaba o tema do emule. Entonces, o policía botoulle un par de huevos e dixo: "Si ve de la película, o sea, se é pornografía e ten algún tipo de trazo ilegal, pois a persona non está conforme con que aquela película fora filmado, mítico." Bueno. Bueno, máis Sí, alá sí, das sí, moralidades sí, sí, que tal. Entonces di, se o vedes unha vez era para comprobar o que era. As dúas é ilegal, ides á cárcel. Entonces, un da miña clase empezou a dicirlle: "Pero se é unha vez para velo eu, outra para enseñarlle a meu pai, outra para enseñarlle a nai, para que se vexe que é ilegal."
Eso conta, o sea, me parece tan flipante. Ai, por favor. Pareceme tan flipante. Por que iso as charlas de educación afectivo-sexual témolas que dar persoas formadas en igualdade de xénero e non No, eso sí que e non eso sí que é un xente podcast. aleatoria. Eso sí que é un podcast. Eso sí que é un podcast. Pero bueno, o que vamos a Scribble Comedy? Que tamén podemos falar sobre sexualidade na Scribble Comedy, se queremos. Pero a Scribble Comedy é un subxénero cinematográfico dos anos 30 que é o que nós ahora consideraríamos unha comedia romántica. Pero en realidad, se ti que traduces Scribble Comedy sería como comedia ligera ou comedia sofisticada. Entonces, o interesante é El que... Wattpad de la época. Sí, algo así, é o Wattpad da época, correcto. Entonces, que ocorre? Que en mi Wattpad personal está Cary Grant e Katharine Hepburn. Ah, vale. Vale. Sí, entonces vi películas ¿Ves? Sí clásicas, que sí. vale. Sí, Vale, sí, pues- Funny Girl y... Son esas. Bien, Vale. aprobé. Entonces, en estas películas de fanfic de los 40, o interesante destes filmes é que presentan a guerra de sexos graciosa, non a que se fai ahora, la buena. Entonces, son unha parexa moi mal avenida entre eles, usualmente. O mellor exemplo que podes ver é La Fiera de mi niña. Entonces, é unha pareja mal avenida entre eles, entonces xogan co que lles facía moita risa nese momento ao público norteamericano e europeo, que era o cambio de roles de género, pero sin caer na broma. Un exemplo que poño sempre, que se usaba en mi TFG, que hai unha escena na que en La Fiera de mi niña Cary Grant pon a mítica bata super pomposa de chica, con plumas, non sei que, ela leva como uns calzoncillos. A todos nos parece gracioso. Nadie se ríe de Cary Grant por ir ese vestido, ni ela se ridiculiza por ir en calzoncillos. É como unha escena de esta noche Ai, lo que ha pasado. hai moita insinuación, ¿no? Claro, aí está o código claro, Hayes. claro. Aí está o Ai, código Claro, Hayes. claro, unha forma de sortealo. ao Claro, final. ti non especificaches nada, pero ti dis, vale, entonces está moi ben, está moi gracioso e creo que é un cine moi interesante nese sentido. E que además foi moi pionero nesa temporada, sí, na temporada de Na cine. tempada. Na temporada, Na tempada Primavera, Na verano. temporada 1, temporada 2. Nese momento, porque, ademais de eso, o interesante é a representación da muller, que por algunha razón... Home, por alguna razón, ¿no? Aí estamos as sufragistas, as flappers. Claro, as iba a decir, ti cando lees libros de... Porque claro, eu pa o meu TFG leí un montón. Cando lees libros de hombres é un momento casi onírico, ¿no? Eso es, non se sabe. Eu por detrás no meu TFG. Sufragismo, posguerra, a incorporación da muller ao traballo. Flappers, la mística de la feminidad, ¿qué Eso tal? é, datos, todo datos. Entonces, cando te das cuenta de todos estes datos, das cuenta de que as mulleres estaban empoderadas. Entonces, sempre uso o mismo exemplo mainstream de Katharine Hepburn. A tía dixo, vai poñer faldas que enche dije eu para gravar. Vou poñerme un pantalón porque vou máis guapa, máis cómoda e ando máis a justo. Pero sí que é certo que non é o habitual, No, no? Que case. eu lin que hai moi poucas actrices que que tiñan voz e voto, digamos. Ah, no, claro, pero, o sea, Katharine Hepburn sí, sí, pero bueno. quero dicir que xa non era unha cuestión... Sí, claro, non eran a maioría, pero quero dicir que xa existe esa primeira... Esa Sí, sí, connotación... temos aí referentes no pasado Sí, que... claro. como- Entonces, para mí sempre é un tema que a mí me parece personal non, interesante, personalmente, que rescatar esas outras figuras, vale, ao mellor non son as que iban na mani de primeiras, porque ao mellor naquele momento a mani de primeira non iba nadie. Pero, Bueno, si son... non. No sentido Sí, de elas, no, hombre, no sí, sentido sí, de te elas entendo, te como entendo. actrices. Pero, ao mellor sí que tiñan unha visión sobre sí mesmas moi adiantada para a época, ou tiñan unhas necesidades, ou xa expresaban as súas necesidades de outra maneira. Creo que sempre está ben como revisionar, facer o que se nos di as feministas que facemos que hai prescriptivismo, ou me la suda. Entonces, darlle unha nova visión a aquel cine que estábamos consumindo, que ao mellor era bastante máis moderno do que nós pensábamos que era. Sí, é certo. A ver, para min recuperar sempre a historia do pasado nos queremos moi modernas, pero na realidade hai moitas cousas que temos que rescatar do pasado que xa se fixeron. Totalmente, sí, sí. Despois, bueno, nos anos 30, 40, 50, seguindo un pouco aí fío conductor, aparecen estes films que se chaman de mujeres ou melodramas. Sí. Estos son, pues, un pouco comedias románticas, ¿no? Sí. O sea, pelis para mulleres, digamos. Ou como cando facemos tamén novelas para mulleres, por exemplo. E o mellor de todo que eso ten un ton despectivo, ¿no? Claro. Claro. Non se entende como algo positivo, que a muller sexa protagonista, e ademais se sobreentende que cando é unha película para mulleres ten que falar moito, pois, dos sentimentos, das emocións, Do da romance. maternidade, do romance, porque é o que nos interesa ás mulleres, nada máis que iso.
Sí. Eu a miña vida baso neso. Se eu levanto e me digo, outro día máis, que a ver se encontro un jambo para estar con el, tal. Claro, imagínate. Depois choro un ratito despois de desayunar, porque é o que me toca como muller, tal. Son os típicos temas que me tocan. Bueno, pero a ti non... quieres esa Claro. A ver se son mamado unha vez. O reloxo obvio. No, pero a ti non te preocupes, porque seguramente se algo aprendemos con estas pelis é que tes un veciño ou un mellor amigo. Que está enamorado. Rollo Cary Grant, que a ti te gusta Cary Grant, que ti aínda non reparaches nel e de repente un día vaslle pedir consello Eu en para Cary que Grant che... reparei bastante, Sí, eu en él reparei bastante. Pues mira, sí, o mellor sí, tes un veciño dese palo e un día vas a ir, axúdame a ligar con non sei quen, e ele te vai axudar e logo ao final pois te das conta que él. Claro. Realmente parece que non, pero... Ese é o resumo de calquera comedia romántica. Pero o peor é que eran igual así nos 40. Nos 40 non cambiou nada. Se ti ves unha película de melodrama dos 40 e dis, pues sí, a mítica sueca da Antena 3. La chica vuelve a casa porque tenía un trabajo exitoso y en realidad lo que quería era formar una familia. Claro. Sí. Entonces son as Es mesmas lo que películas. toda mujer quiere, en realidad. Sí. E despois deste podcast se me poño. É que se me poño mesmo. Pero vemos que ao final eso non mudou tanto a cousa. Penso, por exemplo, en como é Bridget Jones, esta Sí, sí. de Bridget Jones. que tremendo É tamén. tremendo, Eu Bridget nunca Jones vi, é tremendo. É tremendo. Eu es. fai tempo, pero digo, Dios mío. Ademais, que estaba gorda, que iso mátame. Exactamente. A ridiculizan como que estaba gorda. E despois a actriz tivo pues, problemas de anorexia ou bulimia ou algo desto, porque, bueno, xa se... ¿no? E dixo, pero como vou a estar gorda, Dios mío, é que... A clásica gordofobia en pantalla. Totalmente. Efectivamente. Pero eso pasou, por exemplo, é que o outro día estaba vendo un vídeo de Andrea Compton que falaba de eso. Personajes como a amiga de Tete, que non me acordo porque usa raro nas vías. Sí. Pero pobre, en plan, non tuvo ni siquiera unha trama pobre. Porque era gorda, Na non podía serie, ter unha porque era trama. gorda, en plan, Era esa é gorda. a túa trama. De En feito, plan, todo o elenco cantaba menos ela. Sí, que ela sí. non estaba en Santa Justa Clan. claro, porque A ver, non vamos a tener unha gorda. Que- Xa que- bastante se estiraron que estaba Tete de tía. O sea, claro. Eso como cando foi Rosa a Eurovisión. Ajá. Tiña que ir con varios para despistar, ¿no? Para que non se vise ela que era gorda, Sí, que estaba aí que cantando. forte. Bueno, vou aquí meter cuña publicitaria porque en Vigo están organizando dende outro conto el festi y se armó la gorda, que vai ter varias charlas de xente super guai como Croquetamente, que vai estar. Que Sí, guai. tedes que vir a Vigo. E vou estar eu tamén dando algúns obradoiros e Que guai. Lucía de Creando Educación Social. Bueno, moitísima xente, non vou É que a nomear chica porque de me vou Croquetamente esquecer. fai un traballo Increíble, Mara, unha crack. Sí. Moi guai. E cando moi guai. vai ser? Vai ser o 3 e 4 de xuño, se non me equivoco. Aí Pero bueno, estaremos. Que guai. entrade a bichear por se me equivoco en algo, se chama Y se armó la gorda. E se armou la gorda. Moi ben, guai, pues contra a estaremos gordofobia e pendientes. violencia estética, aí estamos. Gañou non unha actriz, o Goya. Non... Ah, sí, Sí, ¿no? pola eu vin o corto de Cerdita. Ah, E non sei sí. se a película gañou algo Sí, porque Sí, creo que ganou ela. Ganou ela. Sí. Sí. Era o que dicía, creo que sí, pero escoitei un discurso que dicía que ela tiña pois unha trama, unha vida ao final non en torno a ser gorda, sino que a ser pois unha muller facendo cousas, non por ser gorda tiña que estar pois eso, centrada Sí, aí sí, ao que tema. que faz máis cousas, sabes? Claro. Que como, pues si eres un ser humano complejo, como, bueno, como nos ten pasado as mulleres, que es como, Sí. bueno, pues xa está así. Se te enamora xa non podes facer máis cousas, Claro. nin ter máis cousas na Pero- vida que iso. É que iso pasa de moito a industria en general do audiovisual, que cando mete un personaje, iba a decir disidente non, a verdad. O Sí, claro, sí. efectivamente, Pero rollo. bueno, que non mete un El personaje gay, canónico, pues es gay, xa está. O personaje de ser gay, o sea, gay é o personaje de ser gay. Que Excepto en pereza. Aquí non hai quen viva, que superan facelo increíble. No, Aquí non hai quen viva realmente moi guai, moi Por guai. qué? Eu non me entero con Aquí non hai quen viva, sabes que eu non o mirei. Aquí non hai quen viva, a diferencia de La que se avecina, Horroroso. aquí non hai quen viva, non sei moi ben, eso sí Veo que un non sei- sentimiento unánime aquí sobre eso. Debo decir que non sei exactamente por qué, porque non fixe nunca un estudio sobre o tema, pero pasou unha magia nese momento, porque además era en prime time, pero decidiuse facer personajes dentro da comedia da serie, porque a serie, a pesar de durar unha hora, en realidad é unha sitcom claramente, decidiron que iba a haber como unha diversidade realista dentro da comedia, pero sin tender a burla, non? É dicir, os dos personajes gays son Mauri e... como se xa chama sei. el agora? Sí, Como o se chico ese, sí. Bueno, todas sabemos todos que los é. días. O abogado, Ves vale. todos los días a serie, tío. Xa. Entonces, Bueno, de Fernando, Fernando, Son Mauri e efectivamente. Fernando. Entonces,
ao principio da serie, a trama que teñen entre eles é super interesante porque Mauri está fora do armario, está super contento. De feito, a serie é xusto antes que se aprobara o matrimonio gay. Entonces está super contento, está super... Así que, entonces, Fernando, como é abogado, non quere decir nada. Entonces, toda a primeira temporada é Mauri incitando a Fernando a vivir con libertad a súa sexualidade. E o primeiro onde sale no armario é no seu edificio, de feito fa unha festa. Mola moito, sí, teñen moitísimos guiños e se meten en moita... Bueno, hai algún speech de Lucía feminista que é para marcar, claro, vamos. fan un equipo de baloncesto. Sí, por exemplo, e logo, bueno, hai moitas escenas de Aquí non hai quen viva, non la que se avecina, que é todo Non lo la que se contrario. avecina. Pois son os mesmos Pero non é o guionistas, mesmo, claro, É o mesmo guionista. Pois sería interesante aí repasar É que- que é o que pasou, non? Además, non vou meterme neso porque non son eu moi ducha en ese tema, pero... Además que tens que estar preparadas para os haters, porque ti podes meterte con moitas cousas, pero la que se avecina é unha institución, eh? Sí, pues tranquilos, lo odiamos. Entonces... Genial. Bueno, tamén, ou seja, os comentarios con hate tamén son... Son comentarios. Tamén son comentarios. Dan engagement, Entón, claro. Dan engagement, iso Claro, era a palabra. entonces, por exemplo, que non estaba ben igual, pero para ser unha serie tan antigua, entre comillas, quero decir, sale un personaxe trans e está interpretado por o género, non por o género anterior, que iso non está ben expresado, pero bueno, entendes o que quero decir, en plan, non é un home con peluca. Vale, Raquel é unha muller, está facendo unha muller cisgénero de persona trans, sí, pero polo menos é do género non asignado, sino decidido. Mínimo eso. En La que se avecina é un tipo con peluca. Joder. Non, e os traxes estes es fat... como se, Fat suit. agora poñemos todo en inglés, pero xa entendo Sí. eso que eu digo. Sí, O traxe de gordo, a mí de gorda. a miña mellor amiga... O sea, que terrible, por favor, de verdade. A miña mellor amiga Horroroso. métese comigo porque di que cada vez meto máis palabras en inglés. Sí, é que eu tamén o fago, de repente... Pois non debe ser. Non debe ser que temos idiomas ricos tanto en galego como en español como para facer. Moi random somos, xa ves. Random. Bueno, pois seguimos. A ver, algo máis dos melodramas? No, vamos hacia adelante. Seguimos, Vamos veña. a chegar aos 80. Veña. A ver si chegamos algún Bueno, día pero- ao século XXI, non sei eu. Vale. Sí, chegamos, non te preocupes. Bueno, vamos a... Bueno, dalle caña. Acaba de mirar o reloxo, xa non o ve tan claro. Cine clásico e Star System. Ese é o que lle gusta a Sandra de verdade, Que me verdad? estáis, Cine que me estáis clásico. jodiendo. Dalle pa diante, por si non chegamos aos 80. Veña. Que vintage. Bueno, pois que é o Star System? Bueno, pois ese sistema un pouco como entendemos as cadenas de televisión hoxe en día, que temos sempre os mesmos presentadores e as mesmas cadenas. Pois algo parecido podemos dicir con actores e actrices do momento. Había esas 4 grandes productoras, ¿no? Tipo Paramount e tal, A Metro, a Metro tal, e había, bueno, pois actores e actrices que traballaban. E condicionaban moito pois a súa vida, a súa estética, o final, ¿no? O sea, a súa forma de presentarse na pantalla. Tiñan esa contrato e tiñan que cumplilo. E aquí, bueno, pues aparece moito a idea esta de actrices totalmente obxetualizadas, ¿no? Tratar a muller como obxetos, que se quedan bonito, que aparezan na pantalla. Tamén hai moito cliché, a muller normalmente non aparece tanto na acción, é algo máis pasivo, algo para ser observado. Hai normalmente 2 tipos de mulleres, a nai, a muller que está en casa, a boa muller e a mala. A que sales a é fem fatal. Sí, a fem fatal, é unha bicha, xa. O sea, que eres o puta ou madre, basicamente. E aquí nace as parexas de diferencia de edad, que iso se mantén a día de hoxe. Lauren Bacall sale con Humphrey Bogart. Humphrey Bogart está máis cun pé na tumba que vivo, pero Lauren Bacall pode tener 20 añitos porque la chica, como non va a estar con Humphrey Bogart? Eso mantense a día de hoxe. Sí, O sí. cal me parece loquísimo. O sea, cantas parexas ten Josh Clooney? Con 20 anos en pantalla, xa non me vou meter na súa vida. E os En homes plan, con 20 anos son atractivos, ¿no? As mulleres non, as mulleres nos arrugamos, envejecemos fatal. Claro. Eles non. Solterito de oro. Sí, Claro. sí, sí. Que vos iba a dicir algo, pero se me acaba de ir a... Non pasa nada. Estaba pensando en Marilyn Monroe, que, bueno, pues ao culmen de ser un obxeto, ¿no? Ao final. A pobre, un xoguete roto, que acabou, pues eso, sabemos, suicidándose. Eu vin a peli de Ana de Armas. Non está ben esa peli. Eu non mirei a me peli, fixo moito chicas. chiste, a verdad. Pero que a peli non é real, o sea, non é a súa biografía, por favor. Non pensedes en eso. Porque un día dixome Tania, joder, tía, a peli é un pouco tal, e é que non é a súa biografía, é como a biografía ficcionada. Entonces non, o sea, estás vendo a peli, non a vi nunca, Non. pero, o sea, son conscientes de que as escenas que se reproducen son ficcionadas. Entonces non sei, pero sí, é bastante personas sufrindo
por a cosificación, de feito cada vez como que tiña que falar máis suave, porque era como máis femenino. Facían teñense de rubias, a moitas, Sí. non? A ela, que me falabas ti A Rita antes. Hayworth. Mm. Como se pode teñer a Rita Hayworth? Bueno, esta conversación que me tendría que ter con algún abuelo que me entendería que conversación que vou ter. Pero bueno, sí. Pero sí, é moi común tiñese de rubio ou lavaban o pelo 3 veces ao día solo para que estuveran guapas en cada escena ou tiñanlle unha dieta específica que seguir para pesar X cousa. Entonces, claro, ahora esto, si ti firmas ese contrato, fliparías, dirías, pero vamos a ver que estou firmando. Claro. Pero en realidad naquela época era como, bueno, claro, que é o que ten que ser para ser actriz, sabes? Bueno, pues, é o que me toca. Sí, totalmente estereotipada ao final, sí. Eso, bueno, ao final levouse moito ata o día de hoxe, ¿no? Igualmente, vemos nas actrices que non poden envejecer, que non lle dan papeles, ¿no? Para certas idades, pois ao final esa cosificación, por desgraza, Mantens. sí que se mantén. Bueno, entón queredes avanzar Vai, salta aos 80. os 80 a posmodernidade, xa? Sí. Yuhu. Salta a posmodernidade. Bueno, hai que ter en conta que antes falábamos, no, das sufragistas, dese primeiro ola feminista, pois hai que falar da segunda ola feminista, nos anos 60-70, que fixeron moito por recuperar directoras, actrices, por poñer en valor, no, algunhas destas pelis que poden ter unha perspectiva máis feminista. Esa análise, esa crítica de cine, pois ven sobre todo dese momento, no, anos 60 e 70. E despois a terceira ola feminista, pois a partir da década dos 90. E a partir dos 90 pois sabemos que comezan a representar outras realidades, bueno, unha realidade que vai para ella a sociedade, que por sorte pois vai avanzando, vai cambiando, vai adaptándose un pouco a que a muller tamén ten un papel protagonista, que non é unha cousa bonita para ver na pantalla. Correcto. ¿No? E bueno, tamén, bueno, pois como a tele e o cine, pois quero dicir as series e o cine comeza a ser unha cousa xa moi parella, que comeza a chegar a moita xente, no? Pois series que vemos hoxe en día, que son como producións cinematográficas. Ao final eso fai que pois chega máis xente e que se den conta de que pois as mulleres cada vez teñen un maior protagonismo na sociedade, no? E que, bueno, que por sorte que está a pasar hoxe en día. A ver, que queredes dicir entón de esas novos movimentos? Ten que falar Priscila porque se deu unha chapa. O sea que hai unha chapa miña. Vale, Priscila Rellera porque Non hai sei, unha chapa. eu tampouco son unha experta neste tema, pero bueno, sí que se fala moito do test de Bechdel, que é este test que se fai, que, bueno, que en realidad nace nos cómics, que é a idea de que cumplan as películas e os produtos audiovisuais en xeral, que cumplan 3 normas: unha, que haxa 2 personaxes femininas, 2, que interactúen entre sí, e terceiro, que esa interacción non vaya sobre un home. E a realidade é que a maioría das películas que vemos non cumplen ese test de Bechdel. Que parece moi básico, pero Que parece moi básico. Bueno, unha vez leí o rollo deste do cono, da lámpara, que o test da lámpara, que se a muller, o sea, se a túa personaxe feminina podría ser sustituída por unha lámpara con un posit, entón tens que repasar a túa trama. E isto pasa, hai películas que ven a tía a secretaria para dicir, non sei. Pero que estamos es a como, falar tío. películas antigas ou Non, estamos falando de películas actuais incluso. actuais? Sí. Madre mía. Estamos falando de películas actuais e iso realmente xa non se trata, evidentemente, pois eu creo que o cine é unha ferramenta tamén de transformación social e que pode o mesmo que reflexar o mesmo que reflexar avances, tamén os pode impulsar. Pero tamén o digo para que a película sexa boa. Quero dicir, a razón que fai que Aquí non hai quen viva sea unha boa serie é que as personaxes femininas están tan curradas como as personaxes masculinas, como son o 50%, e ti tes que explicar por que actúan como actúan, acabas facendo todo acaba sendo unha serie boa. Por exemplo, Belén, porque se enamora del portero random, sabes? Pois por todo que vai explicando de Belén, da súa situación, do seu contexto familiar, e iso fai que ti empatices, entendas. Que pasa coas pelis ou coas series? Eu que sei, poñer un exemplo así como máis moderno. A serie esta do profesor de filosofía, como se chama? Merlí. Pois, por exemplo, Merlí entra a un instituto, a min tamén, que además me encanta a filosofía, me parece un puntazo, pero hai cousas desa serie que
Por exemplo, Merlí chega ao instituto e de repente pues se tira a profesora de gimnasia non sei porque cantos sí, anos máis xustas. Claro, magia. logo coa nai, logo con non sei que, e ti dis, por qué? O sea, que eu non digo que isto non poida Que sex pasar. appeal ten de repente sin ninguna justificación para que se tire a todo quisqui. Efectivamente, Así porque correcto. sí, un tío que non é para nada normativo e que sin embargo bota dúas miraditas e la tía de gimnasia que está boísima, de repente flechazo. E non mo xustificas, porque ti, claro que iso pode pasar, pero mo tes que xustificar, en plan, bueno, pois de repente atopan algo en común, ou lle encanta como el fala, ou algo, pero no primeiro capítulo, 5 primeiros minutos, 2 frases e xa está feita. Que iso non se sustenta na realidade. Sí. E ao mesmo, entón, o punto de vista feminista non é solamente porque é un arma de transformación social, sino que fai que o teu produto audiovisual sea bo, porque as personaxes non pululan por aí que non se sabe moi bien por que hacen por que fan o que fan, sino que ten sentido e ten unha biografía que explica por que se comportan de determinado xeito. Entón, para mí están as películas con perspectiva feminista e as malas películas. Esas son. Claro, porque además unha cuestión básica de guión é desarrollar os teus personajes. Claro, e ademais que o 50% falo, aínda que non, porque moitas veces nas películas pues non hai tías e non pasa nada, sabes? E incluso películas que tratan de personaxes femininas, como é o caso, hoxe como estou cos nomes, é que espertei moi temprano para traballar. A da filósofa... Non. A última. Non, non, pensei que falabas da... Non, unha biopic sobre a filósofa... bueno, logo me vais a ir. Non me vais a ir agora. A cuestión é que vai dela e está guai porque, bueno, é a recuperación dunha figura histórica, pero non ten irmás, non ten nai, non ten primas, non ten colegas, non ten, sabes, son todo tíos e ela. Casualmente. Claro, Sí, e sí. es como... Vale, pero ¿qué pasa? Que as tías importantes xurdíamos como Así, magia. Había fungo, unha sabes? flor... E sale, e xa está. Pois non, ten que ver cun contexto. Entón, hai que explicalo para que esas cousas teñan sentido. Claro. Entón, bueno, realmente eso o que pedimos tampouco estemos. Logo hai películas que efectivamente pues que son transformadoras e que xa cambian o foco, así un pouco para tirar para casa. Está esta serie de Pringadas que estivo nos Mestre Mateo, que é serie galega, dunha rapaza moi nova, e aí as personaxes son femininas, pero non importa, o sea, o punto non é que sexan femininas, é que sexa unha serie feminista, que o é, senón que é unha serie que ten sentido, son rapazas novas e que evidentemente que lle fai pasar senón conflictos que lle pasa a rapazas novas. Pois xa está, e é novidoso porque pois porque non se contou ata agora, e o que se contou é moi Usualmente as dulcificado. adolescencias chamanse élite. Entón, ese é o problema. Despois é cando empeza a hipersexualización femenina ou que ti queres parecerte a... E as realidades que se contan en pantalla moitas veces son ultraficcionadas, por non decir que son imaginarias. O sea, decir, élite non existe da mesma maneira que, por exemplo, cando eu era rapaza, encantaba ver Gossip Girl. Ah, sí, obvio. Entonces, Gossip Girl está guai, sí, eu estábame obsesionada, o sea, ojalá Chuck Bass y yo novios. Pero más allá de eso, ¿qué Hai que ter ocurría? cuidado con esas declaracións, por favor, porque eu tamén dicía Chuck Bass, por favor, un Chuck Bass en mi vida, e logo volves a ver la serie e dices, bueno, Claro, pero eso implica una orden de alejamiento. Claro, pero sabes o que pasa? Que non hai que revelar as cousas. Porque así quedan nunha Cae imaginación... o mito, ¿no? Claro, quedan nunha imaginación preciosa, etérea. Claro, efectivamente. Porque, efectivamente... o Vai sea, de amor e de vestiditos cookies. Sí, e logo e de dices, ter pasta. hai violacións, ups. Claro, no, pero eso pasa moito, tío. En plan, rever cousas agora non se Sí, dá. sí. Ai, que mal. O sea... E pelis un pouco mellor dos 2000 ou así que tes tú, que rollo rancio ten isto. Sí, sí. Ou ves agora... a miña mellor amiga un día púsome, veña, vouche por unha peli que nos vai facer moita risa. Púsome Mean Girls. Ah, chicas malas. E dixen, ai, que estamos vendo, por favor. Tío, pero a mí Chicas Malas me gusta porque eu entendo que é humor ácido, o sea, eu quero entender todo como unha sátira. Claro, ti quero entender, pero sabemos si é verdade. Eu quero entender así, porque me parece moi forte como para que sexa verdade. E ademais eu pensado como sarcástico é moi boa. Claro, estás a Pensado como magia sarcástico, sarcástica. efectivamente. Claro, no, Pero- eu estaba vendo, eu miraba a peli e dicíalle, tía, que cojones Guau, estamos vendo, colega? É moi forte, pero estamos Sí. se mete con NTV, se mete con Sí. A ver, poderíamos facer un episodio só comentando Mean Girls, Chicas Ay, Malas, sí. por favor. Claro, eu desa época son máis de Princesa por sorpresa. Tamén. Estamos Tamén. falando de calidad cinematográfica. A tope. Claro, empezas ti con no, cine clásico, Cary Grant, no sé qué, rematamos en Princesa por sorpresa. A Sí ver, somos. esto non é coña. Sí Realmente, estaba tan metida en esa peli, o sea, sempre me encantou. E as miñas compañeras de clase da universidade ríanse de mí porque me decían, porque eu facía toda a defensa en plan, é cine de culto. O sea, está El Resplandor,
Princesa por sorpresa. Fixen un PPT para defender ese tema. E qual é a defensa que fixeches? A ver, toda a defensa se basaba... Queremos ver ese PPT, Sí. por favor. É que está noutros ordenadores, ese é o novo. Toda a defensa basábase en o bonito, o sea, son das defensoras de moitas veces cando os críticos de cine din era moi mala peli, non sei que, eu estou moi defensa da frase cumplía o seu objetivo. Non todos teñen que ser un produto cinematográfico de alta calidad. Non todos son Sí, os grandes directores de cine. Non tens que filosofar sobre a vida, a morte... Todo o tempo. A veces hai Soy Georgina. E o sentido Soy do Georgina ser. estará ben na súa medida na que cumpla o seu cometido, que é entretener de maneira que o público este conforme con ver ese contenido. É dicir, ti non podes estar todo o tempo facendo cine de alta calidad porque sería densísimo. Xa. Entonces, a min pareceme, ora desde unha edad adulta, que Princesa por sorpresa cumplía o seu cometido. De feito, trataba temas como a ecoloxía, o valor da amistad. Sí, me la mama. Eu fixen un PPT sobre o tema, me la mama. O valor da amistad, porque elas depois facíanse amigas aínda que se alejaran, vale? Porque era princesa. Entonces, vos vedes esa peli de calidad? Bueno, siguiente tema, como esa... A ver, a tope, o sea, eu a tope, de verdade que non temos que sentirnos culpables por no, ver eu non teño Princesas guilty por pleasure sorpresa. desos. Exactamente, para nada. Agora ben, xa defendelo como un elemento transformador de ecoloxía, xa me cuesta un poquinho máis. Perdona. La amiga tiña un programa que falaba de ecoloxía online, en plan iCarly. iCarly. É certo. Entonces, dime ti cantos programas da época de Disney facían un iCarly así, É verdade, pilleivos. compro. Non hai, e tenía unha habitación moi guapa que bajabas así con un palo. Porque era unha casa de bomberos. O sea, era antiguamente unha... É verdad, Unha casa sí, de bueno, a mí bomberos. que eso queda moi como, maior. como podedes ver, vin a peli varias veces. Sí, xa. Pero, bueno, máis alá de eso, que o que... Eu non sei a que viña isto de Princesa por sorpresa. Non sabemos, nós tampouco. De repente te pusiste a defender a tope. Vale, de realidades sobre a adolescencia e tal. Por exemplo, sei que isto é moi controvertido que vou dicir ahora mismo, pero... Vai. No como lo de Princesa por sorpresa. Para nada controvertido. No. Esto será un clip para Instagram. E a xente ame, é verdad. Vale, entonces, o que digo, que, por exemplo, Euphoria pareceme unha serie de altísima calidad, de moi boa actuación, pero pareceme que de novo non está representando unha realidad adolescente de ningún tipo. Que ben, afortunadamente, que me alegro moitísimo de que digas isto, porque realmente como está sendo reflexada a mocidade no audiovisual, tela, de verdad. O son drogadictos. Claro, entonces, por favor. cal é a cuestión? Que se vendiu Euphoria como unha verdade dura de adolescencia, non sei que, como, a ver, Alexia Derby ten, ou como se pode decir, ten 30 anos, de adolescente ten o que eu teño de rubia. Aínda que me encanta como actúa. Sí, Entonces, sí, a serie tope. é genial, pareceme unha serie chulísima, pero creo que se sigue incidindo unha e outra vez en que como se presentan a adolescencia é tan fora de tono que... Eu quero pensar que non, pero despois escoitas, pois aumenta a violencia entre os adolescentes. Están controlando o teléfono, non lle permiten falar, digo, joder, pois vamos para atrás, Pero eso pasaba na miña época. Pero vamos para atrás, que é o que máis me doe. O que Non vaya cousa para diante. O que vos dicía antes, para min o cine o audiovisual en xeral non solamente é un reflexo, senón tamén pode ser un elemento transformador ou ao revés, ou Sí. pode como levar cara atrás. Entón, para min o importante non é o que vexas ou o que deixes de ver, senón que o mires cunha perspectiva crítica, o que falábamos. O sea, cero fallo con que vexas After. a 3 metros sobre el cielo, After, pero sé consciente de que iso é chungo se dá na vida real. Totalmente, pero E claro, non con certas edades tampouco tes esa capacidade de reflexión, crítica, Efectivamente. claro. E esas certas idades poden vir dende os 12 aos 40 anos, porque eu Así, claro, vexo 50 persoas... sombras de Grey é o Claro. perfecto exemplo de dulcificar unha relación tóxica e vendercha como amor romántico. O sea, o seu problema ten un amor romántico por si solo como para ter que dulcificalo coa toxicidade. Hollywood tamén vende amor romántico, A Nos punta vendeu pala, a fantasía, a punta pala. a fantasía do amor romántico tamén. E ademais, mirade, eu son totalmente crítica coa idea do amor romántico e agora me queren vender unha moto nova coa que tamén estou en contra, que é a romantización. Xa non só do amor, senón do traballo. Do traballo, sí. xa. Eso sí que me... O sea, Traballo como no que me gusta, tanto non? tempo loitando para que non abandones a túa vida polo mozo e agora abandona a túa vida polo teu traballo. Pois o teu traballo, o mellor, a multinacional o ano que ven te manda a tomar por saco e ti deixaches
non solamente o teu mozo, sino as túas amizades, a túa familia, o teu alquiler de merda que conseguiche fai 4 anos que che cobran o 50% co resto. Sabes, sobre iso, as películas agora vexo como un cambio de que modernas somos, xa non vas deixar a túa vida polo mozo, e entón, se te ofrecen un traballo na outra punta do mundo, pois tes que collelo porque a oportunidade é o teu soño. Sí, E a min iso tamén me parece perigoso. É que me parece que en sentido americanizámonos. Sí, En plan, sí. como E como había- nin unha cousa nin a outra, non entendo por que tes que... Como que a vida se é como, claro, que é un traballo, teño que ganar pasta con eso, non sei que. Claro. E además eso o tema de ten que ser a miña paixón. Rollo, é que ten que ser eso, porque senón é que vou estar desgraciada toda a vida. Tu traballo si te que vas 8 horas ao día, vas para a tua casa tranquilísimamente e vas ver un capítulo de Soy Georgina, punto. Y no pasa nada, Claro, realmente. que ya está, Y joder. puedes ser súper feliz Esa con está, eso. hombre. Tampouco, Claro, por suposto. non todas as persoas temos que ter aí o traballo da nosa vida que... No, E depois pois a mellor capitalizas os hobbies. En plan, Xa. por exemplo, eso pásame Eso é verdade. que eso é o comentario mítico de Nai, o sea, a mí gustame bordar. Entonces, mañana cando me viu que bordaba un pouco así que tal, non. Faite dixeme, unha conta de Instagram e faite vende. unha conta de Insta e vende cousas. Eso mismo pasoume con aprender a coser. Entonces, como, no, má, porque é un hobby. Pero miña nai é calquera, me refiro. Usa miña Sí, nai como sí, exemplo porque é a miña evidentemente. vida, pero no, porque ten que ser un hobby. E se eu capitalizo o meu hobby, o único que vai pasar é que vai ser o meu traballo, non me vai gustar, porque Claro. vai ter un horario, vou ter que ter... Estás máis esclavizada. Estamos sabes? esclavizada e tal, é dicir, ten que haber tamén momentos de dispersión mental, por se non teño onde estar tranquila, pues Entón, bueno, soy Georgina a tope, ¿no? É Claro, a conclusión a que chegamos. sí, acabamos de facerlle publicidade gratis a Netflix. Que non o precisa, Pero por moitísima, certo. además a Por Soy certo. Georgina. Que falaches, Pris, no programa como feminista? Pues recomendamos Soy Georgina y Princesa por sorpresa. Altísima calidad. O primeiro non o vin, pero o segundo sí. A ver, recoméndanos algunha peli. A ver, algunha peli, pois mira, unha que xa que falamos de adolescencia, que o peta moito, a mí me gusta moito, que se chama Moxie, que fala pois dunha nena que un día descubre o fanzine da época da xuventude da súa nai e monta como unha revolución no seu instituto, que como o meu libro se chama La revolución feminista nas aulas, mira aquí como meto spam, pero aí recomendamos Moxie e é un pouco a historia, non, de como a xuventude se pode unir e revelar e amosar. Está moi guai a peli porque fala de sororidade, hai Vamos a apuntar. masculinidades disidentes, mola moito, Moxie. Logo, en filming está Todas as mulleres que coñezo, de Xiana do Teixeiro, que é un docu dunha directora galega que entrevista as súas amigas, pois están un pouco tomándose unha caña e falando de experiencias que tiveron na súa vida. E me parece super interesante neste momento no que está o discurso do medo a tope co tema do acoso na rúa, fala un pouco das violencias habituais que vivimos pois na rúa, por exemplo. E me parece moi guai, me parece que ten unha mensaxe moi potente en contra do medo, porque isto non se trata de que vayas tapando o teu cubata ou eu que sei, ou que deixes ir unha festa porque hai pinchazos, sabes? Aunque non vayas sola pola rúa de noite. Efectivamente. A min, coidado con estas mensaxes que teñen doble fío ao final, porque é verdade que hai violencias que recibimos por feito de ser muller, pero tamén temos que ter coidado con que iso non nos impida vivir, jova. Non se trataba diso, se trata de que colectivamente defendámonos e atopemos estrategias conxuntas, pero non pode ser. Entón, me gusta moito Todas as mulleres que coñezo, creo que visibiliza moito. E logo, que me falta? A ver, algo así... non sei, así de pelis chorras Esas son as boas, esas son que as son boas. as boas de verdade. A ver, eu que sei, pois non sei, non me se me ocorre ningunha, pero calquera por exemplo, destas comedias románticas de como se chama esta rapaza? Ai, non me vou lembrar. Bueno, unha escritora que escribe unha novela por ano. Como se... no, pensei que me ia sair, pero non. Casi. Que ten... Bueno, agora van facer unha serie en Netflix sobre as súas novelas e a mí me gusta moito como foi evolucionando, porque ao principio era como super rancia. Eu lín as súas novelas de comedia romántica super rancias e agora como que... no. Beta Coqueta chamase en Instagram e ela se chama... Bueno, non sei, pero escribe así. E mola moito porque é comedia romántica desta que ten pouca fama porque é de cosa de tías e a mí me parece que fixo aí un traballo de construcción moi forte e as súas últimas novelas creo que se escapan mogollón dos estereotipos e fai tamén así como unha defensa dos corpos non normativos. Logo hai personaxes femininas con distintos papéis. Bueno, non sei, me gusta, me é interesante e é así como cousa fast food de audiovisual. Apuntamos entón.
É que eu estaba buscando na vosa charla unha serie que me gustou moito, que se chama Miss América, Sí, me encanta Miss América. que eu vina porque a miña feminista, Chulísima. a miña feminista por excelencia de cabecera. Gloria Steinem. Sí son. Me Claro, encanta. entonces a miña feminista de cabecera, de feito tan de cabecera como que teño mi vida en la carretera ao lado na miña mesita. E a te recomendar xusto a súa biografía de... Es que es maravillosa. Pois a serie está moi ben, parece que está ben contado, o sea, está ben ficcionada a serie, que vai sobre, espera, deixeme decir o nome da chica, Phyllis Schlafly, ou como se pronuncia en inglés, porque... Phyllis Schlafly na película, Sí, din. sí. O sea, na serie. Entonces, é unha política, no primer momento vamos a decir que moi facía como un movimiento, pero acabou sendo política, a favor dos dereitos da ultradereita ou da dereita norteamericana. Entonces, se xúntase xusto no momento no que Gloria Steinem e as súas coetáneas están como tomando partido ou están intentando ir ao Congreso e tal. Entonces, está moi ben ver como esas dúas vertientes, a parte ficcionada chula da serie é que iso evidentemente ficción, pero ver como personas que estaban na parte de Philip dábanse cuenta de como a súa vida non é o que elas pensaban, e que conocen as feministas, están facendo como unha transición ese senso, está chulo porque... Está moi chula. A mí me parece moi interesante pois ese uso que hace a protagonista, que neste caso sería antagonista, que é a Claro, Phyllis porque Schlafly. o interesante é que non está desde o punto de vista Claro. de Gloria Steinem, está desde o punto de vista Desde o dela. punto de vista dela. E como ela que está en contra, pois ela fai unha defensa do papel da muller dentro do fogar, como na familia, non sei que, pero sen embargo ela está facendo todo o contrario, está facendo política, está facendo incidencia, está facendo discursos públicos. Entón, bueno, non sei, o mellor nos pode facer pensar sobre outras mulleres que utilizan os dereitos que gañamos para todas, pois para defender dereitos que van justamente contra nós. Correcto. Non é que isto me soe de, isto o vin solamente en series. Non o vin nunca na realidade. Sinto dar a mala noticia de que se acabou o programa. No. Sí! Pasou Fai moi canto, rápido. ademais. Fai canto, pois como 1 minuto e pico, pero que ocorre? O noso podcast vai en Amer Radio, que é quen nos deixa este espazo. Entonces eles teñen un horario moi preciso. Non é que YouTube nos permita seguir falando, que eso sí que nos deixa. Entonces, moitísimas gracias por vir. Sí, Moitísimas grazas a vos, foi Cando que estás maravilloso. invitada a seguir falando de Princesa por sorpresa, porque hai la 2. Efectivamente. Hai moito que rascar aí. Está la 2, es que hai la 2. É que a 2 ainda é mellor que a primeira, pero bueno. Entonces, moitísimas gracias por vir, estamos encantadas. Podes volver cando queiras e esperamos que disfrutaras moito. Moitísimas grazas por convidarme. Estades convidadas a Histéricas Históricas, Cando así que queiras. Grazas. volvémonos na seguinte. Pois sí. Pois moitísimas gracias a todos, esperamos vervos o mes que ven e que disfrutedes deste podcast e de todo o que recomendamos, porque tedes para ver cine. Sí. Empezade por Princesa por sorpresa e logo Claro, de aí para baixo. Bueno, hombre, porque as outras son relleno. Moitísimas gracias, chicos. Chao, chao. Ata o mes que Chao. ven, chao.